Alégrome. Bueno, que cara máis conocida, querida Maite, como estamos? Ben, moi ben. Alégrome moitísimo de terte aquí. Oxe, Maite non nos vai cantar, e é unha pena, pero terás que vir un día a cantar, Terás que vir un día a Bamboleo a cantar, porque é unha das grandiosas voces deste país, de verdad que sí. Oxe non ven en calidade de cantante, ven... Ves que a túa prima, non? Sí. Con Paula. Paula, ben vida, que tal? Como estades? Aquí de novo. Había unha canción que decía, dicen que la distancia e se lo olvido non é o voso caso, non? Para nada, para nada. Además, hoxe, con toda a tecnoloxía que hai, pois eso, hasta, non só os WhatsApp, pero bueno, tamén os WhatsApp. Nos, hoxe, estamos aquí e decimos de, queridas, déixate de WhatsApp, sodes as protagonistas, vinde comigo. Sentade, por favor, por aí que vamos charlar un momentiño. Ti aquí, sí, Maite? Bueno, moi ben, eu tamén vou sentar aquí ao voso carón, que sempre é un placer. Sí, señor, zapatos casi de charol, parecen daqueles de charol das actuacións, Os sacache de brillo, Que maravilla. Como te viñemos ver, este especial, se nos vamos poñer os zapatos dos domingos. Que este é un plató moi... Eu, a verdade, que me encanta este... É moi bonito. Nunca estuvera? Quedan moi bonitas as actuacións. Quedas convidada desde agora mesmo, de verdade. Xo digo de corazón en nome da dirección do programa, porque de verdade que paga a pena escoitarte cantar, o que queiras, ademais. A parte de copla, que cantas? De todo? De todo. É que a copla... Sí, pero sei que a copla bórdala, non? Bórdala. Bueno, outro día falaremos de cancións. Hoxe falaremos de que vos as dúas prácticamente estabades sempre pegadiñas unha a outra. E ora, desde un tempo, esta parte, separamos, non moito, pero bueno, 200 kilómetros, porque quen vive en Lugo? Ti? Eu. Vives ti en Lugo? Sí. E como levades agora a separación? Así, dúas primas que estabades uña e carne. Sí, non, levámola ben. Sí? Levámola ben, pero bueno, a veces nos momentos de festa, de risa, sempre se bota de menos a unha boa prima como a Maite. Pois sí, sí que é así. Que xa conocemos todos. Pero que pasa? Que no momento en que nos xuntamos, en 2 días facemos o que non fixamos a mellor en 6 meses. Eso está Entonces ben. mola. Troula claro. monumental. Sí. Bueno, isto sabedes que é un momento así de sorpresa. Quen sorprendeu a quen neste caso? Eu a Maite. A ti a Maite? Home. Eu pensei que fora ela armadanzas, o sei que fuches ti. Bueno, pois non perdan detalle, ninguén na casa non perdan detalle, e verán a que armaron estas dúas primas. Chámame Paula, veño dende Noia e quero lle dar unha sorpresa á miña prima Maite. Pensei en aparecerlle de sorpresa cuns gaiteiros porque sabría que ela nunca o esperaría. Bueno, eu son gaiteira, pero xa fai moitos anos que non toco, por iso lle tuve que practicar un poquinho máis a muiñeira, cos gaiteiros aquí de Os Xílgaros. Sempre estivemos moi unidas, o que pasa é que por culpa do traballo tuvose que vir a Lugo a vivir. Por eso vin hasta Lugo para darlle unha sorpresa, para dicirlle que a pesar da distancia, que a sigo querendo moito e que estou aquí para todo o que queira. Conseguín que uns amigos dela quedasen con ela nunha terraza aquí en Lugo, nunha plaza, para que non desconfiara de nada. Vamos, xa está, vamos. ¡Sorpresa! ¿Serio? Sempre desde pequenas somos moi unidas, sempre xogando xuntas, cantando, íbamos ás festas, ás verbenas, por aí xuntas. A verdade é que estamos moi unidas porque somos moi iguales e nos gusta moito as mesmas cousas. Estou aquí en Lugo para dicirche que che quero moitísimo, que a pesar da distancia que vou seguir estando aquí para todo o que queiras e que eres miña prima que che quero con toda a locura do mundo. Unha amistad xa non só de amigas, senón de primas, porque aparte de primas somos amigas, non? É unha amistade moi bonita que non se vai romper nin ca distancia nin con nada.
tears are falling, we rise and we fall.